visto que non se está a facer ningún tipo de analítica específica ás veciñas e aos veciños, neste caso do Porriño, pero do resto de zonas afectadas, o que imos solicitar dende Marea a través dunha proposición non de lei é que se faga un protocolo específico para facer un seguimento ás persoas que viven sobre zonas contaminadas con lindano que puderon estar expostas no pasado ou neste momento. Non podemos comprender como, coñecendo algúns dos sitios nos que está enterrado este produto tóxico, non se está facendo ningún tipo de seguimento específico a gas cando hai algún tipo de problema polo que as persoas acuden ao centro de saúde, como pode ser un problema de pel. Temos coñecemento que, salvo nesas ocasións, non hai ningún tipo de seguimento específico e, polo tanto, entendemos que non é de recibo que a estas alturas, non só 3 meses despois do accidente que descubriu o lindano nas obras de canalización de auga en Porriño, sino cando pasaron varias décadas dende que se coñece a toxicidade do produto, non se faga ningún tipo de control. Por unha banda, queremos eso. Por outra banda, coñecido ademais o traslado dese produto dende o Porriño ata o Concello de Ponteareas, queremos saber se a Xunta de Galicia ten coñecemento de como se fixo ese traslado, das condicións para os traballadores que retiraron o produto tóxico do chan, se se seguiron as recomendacións, se as empresas están autorizadas para ese tipo de actividade e o mesmo coa empresa que está facendo o traballo das catas para a Xunta de Galicia. Sabemos que non se están facendo de xeito correcto ese tipo de medicións ou condicións de salubridade para eses traballadores e que ademais se fai nunha situación na que se favorece a dispersión do tóxico. Por lo tanto, queremos que dende a Xunta de Galicia se aclare por que se está facendo así e que se traslade información. Pasou máis dun mes dende que solicitamos información relativa aos estudios de saúde para, neste caso, para a situación do Porriño con esa aparición do lindano. A Xunta de Galicia non respondeu e, dende logo, que non imos deixar este tema ningún segundo ata que comecen a dar mostras claras de que se van a preocupar pola saúde das veciñas e dos veciños de toda a zona afectada.